Xornada accidentada en Ribeira. Unha persoa resultou ferida tras ser atropelada por un vehículo. Os feitos producíronse na rotonda de Padín pasados uns minutos das 5 da tarde. Por outra banda, 2 accidentes máis resultaron sen feridos. O 112 Galicia tivo constancia do ocorrido ás 5:10 da tarde a través dunha alerta do 061. Dende a central de emerxencias alertaron os bombeiros de Ribeira e o Grupo de Apoio a Emerxencias Municipal, a Protección Civil e a Garda Civil de Tráfico. Como resultado do sinistro, unha persoa resultou ferida e foi trasladada nunha ambulancia ao Hospital da Barbanza. Por outra banda, pouco antes das 5 da tarde, producíase un accidente na estrada que une co Rubedo e Artes. Un dos vehículos que ia circulando colisionaba con un turismo que se atopaba estacionado. A causa do accidente viuse interrompida a circulación nun dos carrís do vial. É aparatoso o accidente tamén o acontecido ás 2 da tarde en Castiñeiras. Un todoterreo colisionaba con 2 turismos aparcados e invadiu unha beirarrúa. Ao parecer, o condutor explicou que lle fallaran os freos do vehículo.